Junts advirte que a ruptura co PSOE é irreversible. Outro socio parlamentario, o PNV, ve moi difícil esgotar a legislatura. Malia as presións, Pedro Sánchez reiteraba esta tarde que continuará á fronte do goberno ata 2027 e di que presentará os presupostos nas vindeiras semanas. Este era o momento en que a policía entraba na casa dun suposto xamán en Porto do Son. Os investigadores vencéllano con narcotráfico, en concreto ca primeira célula en España do perigoso tren de Aragua. O seu pelo é a súa mellor peza de vestir, pero cada vez é máis frecuente ver as nosas mascotas lucindo moda téxtil. Chubasqueiros, abrigos ou camisetas cos que cans e gatos marcan tendencia dentro e fora da casa. Está el que ladra, esta moquita que está por aí. Boas noites. O presidente do goberno reitera a súa intención de esgotar a legislatura e anuncia que presentarán os presupostos nas próximas semanas, malia o bloqueo de Junts. Os de Puigdemont advirten que a ruptura co PSOE é irreversible e outro socio de investidura, o PNV, non descarta eleccións. Desde Junts insisten en que a decisión está tomada e que nada pode reverter a súa ruptura co PSOE. Dan a legislatura por morta, nada que ver coa posición do goberno. Pedro Sánchez asegura que van seguir intentando buscar mayorías parlamentarias. Merece la pena el esfuerzo. El gobierno de España va a ser el primero en arrimar el hombro, en tomarse en serio el cumplimiento de sus compromisos y lo que yo espero es que todos los grupos parlamentarios pongan de su parte. O presidente do goberno confirmou que están preparando os presupostos e advirte que non adiantará as eleccións aínda que non se aproben. Con nuevos presupuestos o sin nuevos presupuestos, España seguirá avanzando y el Gobierno continuará con su hoja de ruta hasta que termine esta legislatura en el año 2027. Os socios de coalición tamén manteñen que se pode gobernar sen presupostos. Absolutamente. Sí, absolutamente. Fíjense ustedes las comunidades que hay sin ellos. Pero algúns dos socios de investidura empezan a cuestionar a posición do goberno. Sinceramente, agotar una legislatura de 4 años sin presupuestos, pues desde luego habrá que rehacer los manuales de derecho constitucional. O PNV non descarta que haxa eleccións xerais no primeiro semestre do ano que ven. Os socios abren a porta e o Partido Popular pide un cambio de goberno urxente. Alberto Núñez Feijóo di que España non merece un presidente rodeado de sumarios de corrupción. Un país europeo no merece esto. Si un gobierno no puede resolver los problemas de los ciudadanos, si su presidente está rodeado por sumarios de corrupción, hay que cambiar al gobierno y hay que cambiar al presidente. La solución para España, pues, es cambiar. Núñez Feijóo tamén se referiu ao bloqueo do goberno no Congreso. O Partido Popular presentará unha iniciativa para garantir a actualización das pensións tamén o ano próximo, malia que os presupostos sigan prorrogados. O líder popular afirmou que os pensionistas non son responsables da inviabilidade do goberno de Pedro Sánchez. Porque los pensionistas no son culpables de que el gobierno no tenga ni mayoría ni proyecto para gobernar. Porque los pensionistas españoles no son culpables que el gobierno actual sea un gobierno inviable. Pedro Sánchez, desde Brasil, anunciou esta tarde unha partida de 45 millóns de euros para programas de adaptación climática e sistemas de alerta para situacións como a Dina de Valencia. O presidente do goberno participou na conferencia da ONU sobre o cambio climático que se celebra na cidade de Belém. Tamén avanzou que o goberno está traballando en novos impostos para os jets privados. Estamos avanzando junto a otros países para gravar los vuelos de clase premium y jets privados. Es lo justo, que quien más tiene, más contamina, pague, por tanto, lo que le corresponde. Durante a celebración do cumio, o presidente do goberno referiuse ao cesamento de Carlos Mazón como presidente da Comunidade Valenciana. Pide a convocatoria de eleccións e alerta das conversas entre PP e Vox polo carácter negacionista, di Sánchez, da formación liderada por Santiago Abascal. O xuizo, o irmán de Pedro Sánchez, vaise celebrar do 9 ao 14 de febreiro na Audiencia Provincial de Badaxoz. Neste proceso sentarán no banco dos acusados David Sánchez e o líder do PSOE extremeño, Miguel Ángel Gallardo, que aspira a ser candidato ás eleccións convocadas nesta comunidade. O xuizo investiga se cometeron prevaricación e tráfico de influencias, cando Gallardo, que era presidente da Deputación de Badaxoz, contratou o irmán do presidente como director da Oficina de Artes Escénicas dese organismo provincial. O presidente do goberno defendeu hoxe a inocencia do seu irmán.
Como presidente del Gobierno, pues evidentemente creo que el tiempo pondrá las cosas en su sitio y evidentemente yo defenderé siempre la inocencia, en este caso de mi hermano, como defiendo también la inocencia de mi mujer. O xuiz da Audiencia Nacional Ismael Moreno cita declarar como investigados a Koldo García e a Víctor de Aldama como partícipes dun delito de tráfico de influencias pola compra de máscaras nas Canarias durante a pandemia. O maxistrado actúa a instancias da Fiscalía Anticorrupción, unha vez recibido o informe da UCO que desvelaba os contactos da presunta trama co ministro Ángel Víctor Torres, que naquel momento era presidente canario. A Fiscalía sostén que Víctor de Aldama conseguiu contratos co goberno autonómico grazas a que lle pagaba a Koldo García comisións de 10.000 euros mensuais. A Audiencia de Madrid confirma o procesamento de Alberto González Amador por dobre fraude fiscal e falsidade documental. O Tribunal rexeita o último recurso da parella de Isabel Díaz Ayuso e avala que se abra xuízo oral. A Fiscalía e a Avogacía do Estado piden para González Amador unha pena de 3 anos e 9 meses de prisión. O PSOE e Más Madrid, que exercen a acusación popular, solicitan 5 anos de cadea. Primeiro paso da futura autovía que vai unir Ourense con Ponferrada, a A76. O Goberno empeza pola provincia de León e licita un tramo de 6 kilómetros entre Villamartín de la Abadía e Requejo, con 130 millóns de euros para duplicar os actuais carrils da Nacional 120. A día de hoxe, a viaxe entre Ourense e Ponferrada leva algo máis de 2 horas. Alfonso Rueda comprométese a duplicar o parque de vivendas públicas esta legislatura. Que non sexa así. Traballamos para construir fogares reais. Só un exemplo do que estamos a facer. Isto é moito máis que unha promoción inmobiliaria. É sobre todo Faino neste vídeo, onde desde unha promoción de pisos en Santiago lembra que aspira a chegar ás 8.000 vivendas de protección nesta legislatura. E asegura que 3.000 están xa en construción. O presidente da Xunta lembra que a vivenda é un dereito de todos os cidadáns. un compromiso que estamos estendendo por toda Galicia. Porque prometimos duplicar o parque público de vivendas e pasar das 4.000 actuais a 8.000. E estamos lo cumplindo. Porque ademais o acceso a vivenda é un dereito, nunca é un luxo. Pouco máis de 48 horas foi o que duraron os bonos Activa Comercio habilitados pola Xunta de Galicia. Nesta edición, que contaba cunha partida de 2,5 millóns de euros, chegáronse a mobilizar ata 8 millóns en compras en apenas 2 xornadas. A mediodía de hoxe dábase por esgotado o orzamento. A Comisión Europea outorgalle un selo de calidade ao proxecto industrial de Altri en Palas de Rei. Recoñece que a planta de fibras textiles que impulsa Green Fiber é estratéxica para mellorar a competitividade da Unión Europea e engade que ten unha baixa pegada ambiental e contribúe a cumplir cos obxectivos climáticos e tecnolóxicos que defende Bruxelas. O director executivo de Altri amosou a súa satisfacción pola valoración outorgada por Europa, di que é un respaldo ao proxecto e lamenta que, a pesar disto, o Goberno Central non lle destine fondos. Con este novo selo pode optar a financiamento do Banco Europeo de Investimentos. O proxecto Terra do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia cumpre 25 anos. Hoxe, a conselleira de Vivenda asistiu á inauguración do Encontro Ibérico de Educación pola Arquitectura, que celebra o cuarto de século nun proxecto dedicado á cooperación co mundo da educación, a arquitectura, a paisaxe e o territorio de Galicia. Un dos asuntos das últimas horas, as galiñas de 40 concellos de Galicia deberán estar pechadas a partir do vindeiro luns polo risco da gripe aviaria. Amplíase a restrición que ata agora afectaba a 11 concellos, onde as galiñas xa levan desde o pasado mes de xaneiro sen poder estar ao aire libre. Carmen enterouse pola Televisión de Galicia que a partir do luns as súas 5 pitas van ter que quedar dentro do galiñeiro. Pero ahora xa non abro porque só son 5 xa lle o galiñeiro, non sabe. Cristalina tamén está ao corrente. Xarmo por un WhatsApp. Pero as súas pitas están sempre pechadas. Xa do que a telemetálica moi menudiña, casi non entra ningún paxaro comer aí. E así, pechadas terán que estar de forma obrigatoria a partir do vindeiro luns en 40 concellos de toda Galicia. En Galicia vai ser zona de paso, sobre todo das aves migratorias que volven a África para pasar o inverno, entonces oblígase a que todas as aves domésticas estén confinadas. Hai outras medidas, non se lles pode dar ás pitas auga procedente de depósitos aos que poidan acceder a aves silvestres, tampouco levar as galiñas a, por exemplo, feiras ou certames gandeiros. Si adoptamos las medidas que tenemos que adoptar, evidentemente podemos frenar la expansión.
Polo de agora en Galicia non se notificou ningún caso en aves de curral, houbo 9 de aves silvestres. Entón creo que todas as medidas que se tomen de prevención pois van a ser boas para o sector. Porque a situación en España obriga a tomar todo tipo de precaucións. Dende xullo detectáronse 14 focos en aves de curral e 68 en aves silvestres. Unha situación similar se produce noutros países da contorna. Violencia, extorsión, secuestros, tráfico de drogas, sicarios son algunhas das señas de identidade do Tren de Aragua, unha perigosa organización criminal que tenta introducirse en Europa. A Policía Nacional desartellou hoxe a primeira célula en España desta banda venezolana. Hai 13 detidos, un deles o suposto xamán arrestado a semana pasada en Porto do Son. Os veciños de Queiruga, en Porto do Son, sorprendeunos a dimensión do operativo policial despregado a semana pasada para arrestar a quen se sospeitaba que non pasaba de ser un simple estafador. Hoxe soubose que aquel presunto xamán é sospeitoso de pertencer a unha das organizacións criminais máis perigosas de América do Sur, o Tren de Aragua. Aínda que el, en declaracións a un programa da Galega, nega o todo. Estuve detenido porque me relacionaron supuestamente con caso de narcotráfico. Me reventaron la puerta a las 6 de la mañana, hicieron el registro en mi casa, vieron que no tenía nada, no entré ni en el calabozo. A operación Intercity realizouse ao mesmo tempo en Barcelona, Madrid, Xirona e Valencia. Detiveron 13 persoas acusadas de tráfico de drogas, secuestros, extorsións, asasinatos e branqueo de diñeiro. 4 delas ingresaron en prisión. En Ecuador e nos Estados Unidos, o Tren de Aragua está considerada organización terrorista. Estes arrestados formarían parte do primeiro intento da banda para asentarse en Europa. Es un paso muy importante para que logremos parar antes de que se establezca y que cree los graves problemas que está creando en otros países, pararlo en Europa y en España. Nos 5 rexistros practicados, a policía topou diversas cantidades de drogas e desmantelaron 2 laboratorios da chamada cocaína rosa, a principal fonte de financiamento da banda. O asasinato a coiteladas dun home na bella estación de buses de Vigo ten impactados os veciños. Tanto a muller detida como a vítima eran persoas sen teito que dormían na terminal abandonada. Hoxe puidemos escoitar as testemunhas do acoitelamento mortal. Sucedeu nun dos accesos á antiga estación de autobuses de Vigo. Ali dormía dende hai un tempo o home que morreu acoitelado, un vigués que era veciño dese barrio. Cando me pidió auxilio, cando me levanté, ya estaba muerto. Le vi todo sangre en la cara, le vi todo lleno de sangre por todos lados, la cama y la pared que está marcada. Eso fue lo que vi. Llamé yo a la policía, fui yo el que llamé a la policía. A investigación está aberta, pero algunhas testemuñas aseguran que a muller detida asestoulle varias coiteladas no tórax e no pescozo cunha arma branca, probablemente un coitelo de cociña. Os dous, a vítima e a súa presunta agresora, coñecíanse e mesmo compartían o habitáculo onde pernoitaban. Yo nunca la vi agresiva, yo siempre la miraban allí sentadiños, hablando, yo siempre los vi allí bien, o sea, no sé lo que pudo pasar aquí. Dende que pechou hai 3 anos, moitas persoas en teito dormen nos accesos á bella terminal de autobuses. Está abandonada e á espera de que se decida sobre o seu futuro. Unha situación que afecta a veciños e comerciantes da zona. Falan de falta de limpeza e de situacións incómodas. O comercio, pois, bueno, vese un pouco afectado. As administracións deberían poñerse en conxunto e intentar solucionar o problema. Que lo derriben porque están ocupando aquí, siempre ves por aquí todo tirado, andan en los cubos de las basuras, pues ayer quedamos todos consternados. Está previsto que a muller detida como a presunta autora do crime pase mañá a disposición judicial. En liberdade, novamente, o suposto ladrón de coches que trae de cabeza a policía e condutores en Pontevedra e arredores. Relacionano con case, unha dúcia de roubos e con varias persecucións tan sonadas como a perigosas. Entra nos coches e acelera, que en viña de fronte se quere aparta. Estas son imaxes dunha das varias persecucións por Poio, por carreiros, estradas con tráfico e mesmo polo camiño de Santiago co risco que supón. Coa mesma pericia coa que conduce, rouba coches. Pois a persoa entrou aquí na farmacia a buscar un medicamento e mentras compraba o medicamento, cando se deu conta, estaba falando por teléfono, salí un momento e xa non tiña o coche. Os 40 segundos pois foi o tempo que lles levou rebarlle o coche. O modus operandi repítese relacionando co roubo de case unha dúcia de coches, sexan turismos ou furgonetas, en Pontevedra e nos concellos do redor. A última denuncia non ten nin 24 horas no cuartel.
Deixeno aí, a fai 2 días, voltei a mirar e non aparecía. Entón fun á policía, din parte, dixenlle se habían quitado por o tema de algunha obra, din que agora é un pouco normal eso de que haya roubos. Que erro cometín eu? Está o cenicero, coa tapa, tiña unha chave suplenta. Do seu Dacia de momento nin rastro, todo apunta a que os coches teñen destino. Que os acostuman a levar a Portugal. Vendeos en Portugal coa matrícula trucada e tamén hai indicios de que puido traer algún dalí. Acaban de detelo a ele e tamén a súa cómplice, a súa acompañante de andanzas, pero volven a estar en liberdade. Un cabalo foi o causante dun accidente que lle custou a vida a un condutor de 31 anos en Porto do Son. O animal invadiu a estrada e non puido esquivalo. Foi ao fío da medianoite cando os servizos de emerxencia recibían o aviso de que un coche colidira cun cabalo que se atopaba na estrada AC550 ao paso polo quilómetro 92 na parroquia de Baroña. A consecuencia do impacto, o vehículo saiu despedido uns 200 metros. O seu único ocupante, un home de 31 anos, veciño da parroquia sonense de Xuño, perdía a vida no acto. Cando chegamos ali, efectivamente, estaba o cabalo falecido e a 200 metros estaba o vehículo accidentado ca persoa xa falecida no interior. E nada, simplemente esperar a que viñeran os servizos sanitarios para certificar o falecemento e posteriormente realizar a limpeza da estrada e a retirada do corpo. O 112 tivo constancia do suceso a través do sistema de emerxencia do propio coche, sen que en ningún momento lles fose posible establecer comunicación coa persoa accidentada. Pouco despois, eran outros condutores os que alertaban da presenza dun coche accidentado e un cabalo morto na estrada. Ata o lugar do suceso desprazáronse efectivos do 061, os bombeiros de Boiro e Ribeira, o grupo de emerxencias de Noia e axentes da Garda Civil e da Policía Local. Os servizos de emerxencia únicamente puideron certificar o falecemento do condutor. O mozo acusado de homicidio imprudente nun accidente de tráfico en Santiago hai 5 anos sentou hoxe diante da xuíza. Provocou o accidente e fuxiu do lugar. Pediu perdón e aceptou a pena de 2 anos e medio de cadea que propón a Fiscalía. Quería pedir perdón a toda la familia por todo el daño que he causado. Sé que igual tenía que haberlo pedido antes, pero no me sentía con fuerza y de verdad pido perdón con todo corazón de los daños que he podido causar. Este home está acusado de provocar un accidente mortal hai 5 anos na Nacional 525 na saída de Santiago a Ourense e abandonar o lugar onde faleceu un home de 57 anos. Sen respostar a ningunha pregunta e nunha breve declaración, o mozo recoñeceu os feitos que se lle imputan e a pena de 2 anos e medio de cadea que solicita a Fiscalía. Lo reconozco, sé que me he equivocado, que eso no es de persona. Yo a día de hoy me lo sigo castigando porque sé que he hecho mal, que tenía que haber parado y me tenía que haber preocupado por la gente, pero en ese mismo momento yo me sentí en shock. A máis do coche do acusado, no sinistro vironse implicados outros 2 vehículos, o da vítima mortal e o de Samuel, que quedou ferido e declara como testemunha. Contou que cando se meteu no carril de adiantamento, o acusado acelerou e impediulle a manobra. Notaba como que el coche no me dejaba adelantar, algo que me pareció extraño en ese momento. Pues mi percepción fue que lo había hecho por base. Na ambulancia de camiño hospital é cando Samuel sabe que o seu coche bateu contra outro vehículo e que o condutor faleceu. O xuízo quedou visto para a sentenza. A Garda Civil detivo un veciño de Curtis de 47 anos acusado de provocar ata 11 incendios forestais na comarca das Mariñas. Xa está en prisión provisional. No seu coche atoparon unha caixa con chisqueiros e unha botella de alcohol de 96 graus que creen que utilizou para prender lume. O Seprona encargouse da investigación. A Policía Nacional localizou 3 polisóns no Porto de Vigo. Pretendían chegar ao Reino Unido, Demetrio. Sí, trátase de 3 varóns estranxeiros, 2 deles menores de idade. Estaban acochados nun semirremolque e a intención era poder acceder a un ferry que os trasladaría ata as Illas Británicas e así eludir os control das duanas do Reino Unido. É unha operación ou unha técnica habitual nas mafias que se dedican precisamente ao tráfico de seres humanos, que chegan a poñer incluso en risco a súa integridade física e a súa propia vida, xa que chegan a permanecer varios días agochados en colectores hasta que chegan aos seus lugares de destino. Unha operación levada a cabo por a Policía Nacional, a Garda Civil e a Policía Portuaria.
Grazas, Demetrio. Máis asuntos. Por moda, por prezo ou por conciencia medioambiental, a roupa de segunda man arrasa entre a xente nova. E tamén entre a que xa non é tan nova. Para mostra, as ringleiras que se formaron desde primeira hora en Ourense para unha tenda efémera de roupa vintage. Así estaba a céntrica rúa San Miguel de Ourense a primeira hora desta mañá. Una horita, sí, porque al no tener entrada también tienes que venir un poco antes o luego echas aquí mucho más tiempo y las cosas agotan. Agardan para conseguir unha peza de roupa de segunda man nun evento que xa ten percorrido diferentes cidades. Compensa estar esperando. Sí, es ropa barata y que al fin y al cabo está bien y te sale más barato que ir, por ejemplo, a una tienda. Entonces, a la economía de los jóvenes sí, viene mejor. O prezo é un dos principais motivos do auxe da roupa usada, especialmente entre os máis novos. Nos últimos 5 anos dobráronse as vendas entre os menores de 25. Más que nada económico. Y aparte que si encuentras ropa de buena calidad, mejor que comprarla nueva, que a lo mejor una de estas te puede valer 100 euros. Encontré aí unha chaquetiña así finiña de Nike, esta chaquetiña, verdad? Bastante, verdad? Sí, vintage de outro tempo, sí, bueno, xa, tamén da miña quinta. Roupa que volve ter unha segunda vida grazas tamén a un consumo máis sostible. A industria da moda está considerada a segunda máis contaminante. E ao final así tamén frenamos un pouco que consumir. Utilizo pantalóns da miña mãe dos 90, están perfectos, e agora poño un pantalón durante un inverno e xa está todo desfeito. Por la sostenibilidad más que nada y por la calidad, que la ropa de hoy en día no tiene tanta calidad y los precios son muy diferentes. Encima, no especial, pero distinta a lo que la gente puede comprar en grandes marcas, yo creo que hace que se diferencie un poco y que le suma un valor añadido. Motivos que fan que o negocio da roupa de segunda man non deixe de medrar. Estímase que podería representar ata o 10% do mercado global da moda neste 2025. Non sabemos se tamén hai roupa de segunda man para os nosos seguintes protagonistas, que en tal caso sería de segunda pata, porque falamos dos nosos animais de compañía. Cada vez é máis habitual que vayan vestidos, pero os especialistas advirten que hai que elixir con cuidado a roupa para evitar posibles problemas de saúde. En días de chuvia, a peza de roupa máis buscada é o chubasqueiro, tamén para os animais de compañía. Si no le va el chubasquero, pues están mojados y no huele muy bien después. Un chubasquero para cuando diluvia aquí, que a veces pasa. Ahora llevan mucho tipo chubasquero clásico, básico, tipo capa, no abriga, pero cubre bien de la lluvia. Sí que o vexo algo oportuno, porque ao final chega a casa moito máis seco do que sería sin unha protección extra. Profesionais de veterinaria insisten, os animais teñen na súa pelaxe unha protección natural e advirten. Hai que elixir ben a roupa, porque hai moita clase de roupa que pode facer tanta protección que a propia humidade da pel pode provocar irritación, vale? Porque é unha das patoloxías máis frecuentes a causa de levar un abrigo moito tempo. Hai diversidade de estilos e tendencias. Hay a quien le gusta llevar el arnés, a juego con la correa, a juego con el huesito, ahora la botellita que hay que llevarla, y si pueden llevar el chicho y la chaqueta a juego, si pueden, van a poner todo a juego. Lo respeto, que cada uno haga lo que quiera, pero yo a mí no me gusta, la verdad, que la ropa de los perros. Entonces hay gente que también lo lleva en carritos, me parece un disparate. Yo a mi perro lo quiero mucho, pero no es mi hijo. Para quen guste de vestilo, a última xa está aquí a próxima temporada. Tempo para saber en que andan os do luar. Hoxe, supoño que Aitana Galloso con actuacións doutro planeta, non? Tedes que explicarnos isto. Correcto, Pablo, porque esta semana, como a Lúa anduvo moi cerca da Terra, aproveitamos dende a Estación Espacial para facer unha viaxe esta noite. Home, temos uns tripulantes que, ollo, coidado, temos os nosos chapuzas Lalo Penelas, temos a David Civera, os nosos recanteiros, que máis temos? E se algo pasa mal ata un bruxo, o bruxo Caiman, é dicir, esta noite temos un programa lunático onde pode pasar absolutamente de todo, Pablo, ata un plátano. Merendaches? Pois non, collo por aí. A ver. Ala. Vai comendo. Veña, todo listo aquí no lugar. Vamos para lá, para Lúa. Non vos movades, Por aquí, de volta á terra, Santiago convértese en epicentro do cine, tanto óperas primas como películas contrastadas. Directores noveis e outros máis coñecidos xúntanse nunha nova edición de Cine Europa que comeza hoxe, Iván.
E faino aquí, no Teatro Principal, coa Torta do Presidente, un filme centrado no Irak dos anos 90 que foi premiado en Cannes. Será a primeira das 140 películas que se poderán ver desde hoxe e ata o día 23 en diversos espazos de Santiago. Unha edición a número 39 de Cine Europa que chega con grandes películas que foron premiadas nos principais festivais internacionais. É o caso de Father, Mother, Sister, Brother, que se fixo Colón de Ouro en Venecia, ou tamén a xaponesa Two Seasons, Two Strangers, que obtivo o Leopardo de Ouro en Locarno. Este ano serán premiados os directores Hayone Camborda, Jonás Trueba e Kamal Al-Jafari. Tamén haberá espazo para xornadas con debates, con encontros e tamén actividades formativas. O Rei e a Princesa de Asturias protagonizan unha nova serie de selos emitidos por correos. Con esta publicación, na que por primeira vez o Rei e a Princesa aparecen xuntos en dous selos diferentes, quérese render homenaxe á monarquía parlamentaria ao cumprírense 50 anos da restauración. Don Filipe e dona Leonor aparecen sobre unha imaxe do Congreso dos Deputados. Morreu enfermo, só e arruinado, malia ser o autor da obra cume do terror gótico da época vitoriana. Hoxe, Bram Stoker e, por suposto, Drácula. Pensábase que o libro estaba inspirado en Vlado Empalador, príncipe romanés coñecido pola súa crueldade, pero tamén hai unha mestura de mitos e de lendas do folclore irlandés que era a terra do autor de Bram Stoker. A cousa é que Drácula pasou sen pena nin gloria ata que realmente pasaron 10 anos despois de morrer Stoker. En 1922 estreouse Nosferatu, así que o fenómeno comezou a crecer ata converter a Stoker no pai dos relatos de vampiros. Despois viría o inesquecible Bela Lugosi, que interpretou o vampiro con enorme éxito. E o último gran Drácula, o de Coppola, 70 anos despois da primeira das películas. Contan que Gary Oldman dormiu durante todo o rodaxe nun ataúde. Xa se lle notaba mala cara. O a fin de semana, achamos.